O Procés pasoulle como ás obras de teatro de Lope de Vega. En 24 horas da Musa, o teatro. Pois aquí, en 24 horas da proclamación da República, a nada. A nada é o paseo de Puigdemont polas rúas de Girona, como un vello toureiro que volve ao seu pobo de retirada, ou a súa fuxida a Bruselas con esta declaración que non di nada, non di se está ou non, di que non, está como exiliado. Exiliado, condición que non tería, porque probablemente non lla concederan, metería o goberno belga nun problema interno serio. Que pasa na sociedade catalana para que de tempo en tempo colla esta deriva de loucura, de apaixonamento sin razón? Preguntaba un editorial da Vanguardia hai poucos días. A contestación, neste caso, pode ser a non resposta por parte de Madrid ou por parte do Goberno Central a unha demanda de maior encaixe de Cataluña en España, e tamén a manipulación que se fixo desde o goberno de Artur Mas no medio da crisis, derivar a atención ou centrar o problema no nacionalismo, na independencia, como solución ás carencias, aos recortes que se estaban practicando. Que é o importante agora? Pois agora mesmo é importante, porque o Procés sona a final patético. Que é o importante agora? O importante agora debe ser que os partidos políticos chamados constitucionalistas ou non secesionistas den resposta no seu programa a ese malestar, a esa demanda que había e hai por parte dun amplio sector da sociedade catalana para deixar no baldeiro, deixar sin xustificación, se quere entre comillas, o secesionismo. É dicir, que o catalanismo pactista, que o nacionalismo non secesionista, que posicións como as que pode representar o PSC tradicionales encontren resposta no electorado e sepan transmitilas ao electorado. A posición de recorte, de marcha atrás na autonomía que encontra voceiros e ten moitos altavoces en Madrid, sería inflar máis o globo do independentismo.